Nada, sigo a idea de faela continua porque Patri remata cando se presenta unha tesis de doutoramento e despois empeza como outro pequeno ou máis ben outro longo camiño ata chegar ao acceso aos corpos docentes da universidade, non? É un camiño de fondo como puxo Patri, tanto a tese como isto, é dicir, é un camiño quen decide meterse nesto ten que saber o primeiro que vai ser son moitos anos de traballo e sempre bastantes incertidumbres se ao final se vai a chegar ao obxectivo final, ¿no? Que nunca está claro en ningún momento, ¿no? Non hai, casi nunca che aseguran que podes chegar ao ese obxectivo final. Pero, bueno, é unha opción que tendes tamén, unha opción de moi longo plazo, e que tamén que tendes que ponderar, ¿no? Cando saídes da universidade. Hai xente que sabe, eu coñezo casos que sabe exactamente que quere ser profesor universitario cando sae da universidade. No meu caso non o sabía. Eu me gustaba a investigación, sobre todo a partir do primeiro ano de doutoramento, me din conta que me gustaba e ao final o camiño me foi levando ata chegar a este obxectivo final, pero non o sabía, tan pronto rematei a miña carreira, pensaba noutras cousas, tiña outras inquietudes, probablemente outros obxectivos que ao final foron aparcándose para chegar a facer unha tese e despois da tese seguir na carreira docente investigadora ata chegar á facultade. Bueno, Patri, xa explicou, xa eres doutor, no, digamos, xa chegaches hasta este punto, e normalmente tes un sentimento bastante positivo cando rematas, porque, bueno, sobre todo cando defendes, non cando rematas, porque estás todavía aí, pues esa incertidume, bueno, estás moi agotado normalmente despois dese proceso, pero unha vez que defendes e xa eres doutor, pues que te abren un novo, digamos, abano de posibilidades, non? Entonces, normalmente sí que a túa autoestima suele estar bastante alta, ¿no? Porque xa eres doutor, ¿no? E é moi importante. E agora, pues, decides seguir na carreira investigadora ata ser profesor ou investigador. Porque as dúas cousas son... Podes ser investigador e podes non ser profesor universitario, pero non podes ser profesor sin ser investigador. Na universidade, o docente é docente investigador. Noutros centros de investigación, como, por exemplo, o CSIC, que sería outra carreira paralela, ¿no? A partir de facer a tese, pode ser investigador e non tes por que ser docente. Normalmente, estes investigadores do Centro Superior de Investigacións Científicas ou outros centros de investigación, pois poden dar clase puntualmente en másters, doutoramentos, etc., pero non están adscritos a un centro universitario. Polo tanto, non van a ter en ese carácter, digamos, ou esa parte docente, estrictamente docente. Bueno, hai como dúas vías, ¿no?, para chegar a ser profesor universitario. Unha, que probablemente prácticamente todos os docentes que tendes na nosa titulación, a maioría, non todos, seguiron que digamos, a vía docente, máis ben, que é unha vía que era máis habitual, que era a máis habitual antes, hai uns 10, 15, 20 anos, e hai outra vía que é a vía investigadora para chegar a ser profesor universitario. A vía investigadora é a única vía prácticamente que existe hoxe. Bueno, ou polo menos é a máis posible, a que ten máis posibilidades. A vía docente, xa vos digo, era unha vía que existía hai 10, 15 anos, e que entrou prácticamente todos os corpos docentes que ahora son profesores titulares, catedráticos, etc., entraron por esa vía docente, ¿no? Esa vía docente, tú rematas a tese ou incluso non rematas a tese, porque moita xente entrou dentro da universidade sin ser doutor, vale? Porque nun momento dado abriu unha especie de concurso onde estaba profesorado, etc., e esas persoas presentan os seus currículums, se fai un concurso, etc., hai de moi variadas, temáticas e formas de entrar desa maneira, consigue acceder a un posto de profesor universitario. Xa vos digo, non é requisito ser nin sequera doutor, por exemplo, para determinados contratos. Vos fixen aí algúns exemplos destos contratos que existen, ou estos concursos que existen. O máis sinxelo é o que se chaman as listas da garda na nosa universidade, que recentemente, prácticamente todos os anos, incluso cada 6 meses, soen sair plazas destas listas de agarda. Estas plazas, bueno, son para determinadas áreas de coñecemento, materias, etc., vale? Incluso para as nosas tamén. De feito,
hai pouco saiu un concurso antes do verán para cubrir docencia en determinadas áreas da nosa facultade e por eso tendes vos, cando estades en clase, de repente vos pon lista da garda, no? Profesor de lista da garda. Pois o profesor de lista da garda son estas persoas que están concursando para unha lista de determinadas materias e que vos van a dar clase. Vale? Normalmente o que queda primeiro, segundo, etc. Bueno, isto non é necesario ser doutor, simplemente que a día de hoxe, coa competencia que existe e a cantidade de xente, doutores que hai e que non teñen, por desgracia, traballo, pois a maioría da xente que se presenta a estas listas da garda, e vímolo neste concurso que fixemos recentemente, son xente que leva unha trayectoria investigadora bastante ampla e a maioría, non todos, pero a maior parte son doutores. Entonces, a competencia é bastante dura, ¿no? Cando hai, ao mellor, anos, fai 10, 15 anos, me remito a esa época, pois non moita xente se presentaba con título de doutoramento e era como algo máis sinxelo ou máis fácil de acceder, ¿no? Por estas vías. A outra vía é a figura do profesor asociado, que seguro que tamén o coñecedes porque algúns dos profesores que vos dan clase son asociados. A figura do asociado é unha figura que está, pois, vías de desaparición, que leva desaparecendo bastantes anos e non dá desaparecido, non? Creouse nun momento dado para que profesionais en determinadas áreas foran a dar ou viñeran a dar docencia universitaria, pois, un número X de horas, media materia, unha materia incluso, moi relacionado co mundo profesional. É dicir, son xente que estaba desenvolvendo tarefas, o seu traballo no mundo profesional e iba a transmitir a súa experiencia na docencia universitaria. Para esas persoas que ao final van a licenciarse, graduarse nesa materia e que van a salir ao mercado do traballo. Esa era a idea. Finalmente, eso pois acabou por convertirse en figuras casi estables, é dicir, xente que se dedicou só á docencia, que tiña moitas horas e que acabaron sendo profesores asociados prácticamente a tempo completo, é dicir, a dedicarse a eso. Eso non era a idea en orixen, pero existe esa figura, vale? Ahora é moi extraño que salean concursos de profesor asociado. Non se necesita o doutoramento, é dicir, é un concurso de méritos, sí que se necesita un dos requisitos é que tú teñas un traballo, é dicir, que nos últimos anos, non me lembro exactamente, pero podedes ver en algún concurso, nos últimos anos ter desenvolvido unha actividade profesional, é dicir, tes que ter a túa vida laboral, onde pon que traballaches na empresa X, tal, durante os últimos anos ou foches autónomo, ¿no? Profesional autónomo ou algo así. É dicir, por exemplo, eu non me podería presentar porque nunca desenvolví unha tarefa profesional, sempre estuve ligado á universidade. Por exemplo, unha persoa que ten unha beca, un contrato predoutoral, eso non é un traballo fora da universidade, se non pertenece á universidade. Por lo tanto, non se pode presentar. Estamos falando de empresas privadas. E despois temos as figuras de axudante de doutor, contratado de doutor, etc. Isto, é dicir, que pode sair unha plaza libre, de concurso libre, para entrar como axudante de doutor ou contratado de doutor. Son as figuras máis baixas, non? Desas escaleiras que hai que subir ata chegar a profesor titular, catedrático, etc., de universidade. Son figuras moi importantes porque son contratados indefinidos, é dicir, a tempo completo indefinidos. É prácticamente como entrar xa nos cursos, tal. Simplemente que non eres funcionario, simplemente eres persoal laboral indefinido, vale? Que pasa? Que evidentemente, cando sale unha plaza destas, soe ser para unha persona que leva pois moitísimos anos dentro, non? É dicir, non son tan libres como tal. E se presentan, evidentemente, en este caso, tes que ser doutor. Vale, isto sí que é obligatoriamente. E, ademais de ser doutor, tes que ter o que se chama acreditación da NECA. Isto é unha acreditación que se dá en Madrid, é dicir, tú si eres doutor, pasou certo tempo, tes o teu currículum pois bastante, un currículum amplo, importante, publicaches, participaches en proxectos, como dixo Patri, etcétera, tes artigos científicos importantes, etcétera, etcétera. Bueno, todo eso que engrosa, digamos, tal, e diches clase tamén no teu período de predoutoramento e tamén en outros momentos da túa etapa previa, pois tú envías todos os méritos a unha comisión que é en Madrid, é centralizada para todo o país, e te acreditan ou non, é dicir, pode ser que sexa negativa, a estas figuras, é dicir, podes estar acreditado a axudante de doutor. Entón, te poderías presentar a unha plaza de axudante de doutor si sae nese momento dado.
Claro, tens que ser doutor. Ou tamén a contratado doutor, ou incluso tamén a titular. É dicir, todos nos temos que ir acreditando pouco a pouco. É dicir, eu son agora, estou acreditado un axudante de doutor e contratado doutor. Teño que pedir este ano, probablemente, a de titular universitario. E, posteriormente, terei que pedir unha acreditación a catedrático. Isto non significa que sexa catedrático, titular, ou non sei, simplemente que estou acreditado, que me podo presentar a un concurso desos. Se non o tuvera, non me podía presentar. Vale? Esto, digamos que esta primeira liña de entrar, moi difícil, vale? Porque cada vez hai menos concursos destos, porque prima ou a maioría da xente só entrar por a vía investigadora, vale? Ningún destos te asegura, sobre todo profesor asociado e contratado interino, non a tempo completo nin indefinido, vale? Son períodos temporais moi curtos, bastante precarios normalmente, é dicir, con poucas horas, pouco diñeiro, etc. Vale? Sí que a última línea, esta, axudante de doutor, contratado de doutor, evidentemente xa é personal indefinido. Bastante precario tamén, sobre todo axudante de doutor, con soldos moi baixos, pero evidentemente te deixa xa na línea, no camiño, dentro do organigrama interno da universidade e podes aí progresar pouco a pouco nos cadros universitarios. Evidentemente, prácticamente para unha persoa que acaba da carreira é imposible acceder a axudante de doutor ou contratado de doutor. Vale. Despois temos a vía investigadora, vale, que eu vos decía. É dicir, acabas a tese e sigues investigando. Como sigues investigando? Bueno, pues, para seguir investigando, o normal, e porque chega un momento que tes unha idade e necesitas manterte, ¿no? De alguna maneira, ser independente. Si tuveches becas de predoutoramento, ¿no? Ou predoutorais, pois é fantástico e podeches fazer a tese con diñeiro e con unha base económica. Despois necesitas o mesmo para seguir, ¿no? Entón, tes a seguinte fase de bolsas e contratos, ¿no? Son os contratos postdoc. E aí tes, para seguir, digamos, ligado a centros de investigación, tanto CSIC como universidades. Hai moitas modalidades. Aquí están postas un pouco de abaixo a arriba, quer decir, das máis sinxelas ás máis difíciles. Vale. Aquí vedes aquí a Xunta de Galicia ofrece como na modalidade predoc modalidades postdoc. Vale. Son moi competitivas, tanto desde a Xunta, é dicir, as máis locais, regionais como a da Xunta, hasta as europeas ou internacionais, son sempre moi competitivas. Por que? Porque hai moita xente, moitos investigadores e investigadoras que están botando os seus currículums e queren acceder a estos postos de traballo que te aseguran, digamos, seguir nesta carreira investigadora. Vale. Bueno, tendes aquí a da Xunta de Galicia que salen anualmente, onde que estamos nunha época ahora bastante convulsa e levan moitos meses sin sair, o sea, moito retraso. A modalidade AEB son 3 anos, máis despois outros 2, normalmente son como 5 anos, prácticamente todas, que te permiten seguir investigando e, digamos, engordando o teu currículum para poder presentarte algunha desos contratos ou plazas cando salia no seu momento. Ninguna destas que vos estou pondo aquí leva aparellado a consolidación do investigador. É dicir, tú tes ese contrato laboral por 3 anos, ao acabar, tú estás fora outra vez. Tes que seguir votando, digamos, novos currículos para novos concursos e novas modalidades. Vale. Despois temos a do Ministerio, máis competitiva probablemente que a da Xunta de Galicia, é a chamado Juan de la Cierva, que ten tamén dúas modalidades. Juan de la Cierva, formación e incorporación. É dicir, é a primeira fase de 3 anos e unha fase despois de outros 2 anos. Outros 5 anos de contrato. E despois temos os da Comisión Europea, por exemplo, que son que podedes bucear na página no portal de Euraxes, donde salen todos os concursos de investigadores. Salen o concurso de Marie Curie, que digamos que son as postdoc xenerais para toda a Unión Europea, que tens que fazer un proxecto, tal, etc. Pero despois hai moitísimas contratos postdoutorais que salen ligados a proxectos de todo tipo. Entón, se estades nesa página pois consultando e vendo as oportunidades, podedes incluso optar a algún contrato europeo ligado a algún proxecto importante ou incluso ganar unha Marie Curie tamén, vale? E depois temos postdoc de outros países. En Europa hai moitísimas oportunidades de universidades, de centros de investigación e se eres bo, traballas ben, controlas idiomas mínimamente e te apetece salir e queres moverte, hai moitas oportunidades en países europeos e hai moitas oportunidades tamén en Estados Unidos. Vale? A Universidade de Estados Unidos
sempre sacan moitísimas contratos, xa de profesor incluso, que te permite investigar, etc. Hai que ter ganas e ter un pouco tamén de iniciativa e, sobre todo, pues, arriesgarte, ¿no?, a salir ao estranxeiro. Todas estas modalidades levan aparellado salir ao estranxeiro. A Xunta de Galicia, os 2 primeiros anos, tes que ir a unha universidade estranxeira, fora de España, ni siquiera fora de Galicia, sino que fora de España. Tes que pasar 2 anos fora de España. Na do Ministerio a Juan de la Cierva, formación a primeira, te permite salir da túa universidade. Podes te quedar en España, pero non na universidade onde te doutoraches. É dicir, se tú eres doutor por a Universidade de Vigo, non podes fazer unha Juan de la Cierva na Universidade de Vigo. Tes que ir a Madrid, a Barcelona, a Valencia, a calquer outro sitio. É dicir, necesitas tamén, que é moi importante, unha rede de contactos que tú creas normalmente co teu director, co teu orientador, nesa fase predoutoral, asistindo a congresos, traballando con xente, en equipos, en proxectos, etc., creas unha especie de rede de contactos que necesitas para que a xente te permita ir a facer un contrato postdoutoral, a levar a cabo un proceso nesa institución. Necesitas a firma ou acordo dun departamento, dun grupo de investigación. Entón, é moi importante tamén tecer esa rede de contactos na fase predoutoral e traballar en equipos grandes, multidisciplinares e, sobre todo, internacionais ou nacionais que traballen no mundo da ciencia e que se movan, ¿no? Digamos, eso é importante, para ter esa rede de contactos. Teus ou do teu director, ¿no? Que a veces te axuda moito o teu director. Sabedes que hai que salir, é dicir, é requisito indispensable tanto na Xunta como Ministerio, e se pedides isto, evidentemente que vades a movervos a outro país, vale? É dicir, tendes que contar con eso, que unha vez que acabades o doutoramento, o que vos queda é pasar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 anos, 9 no estranxeiro. E o mellor, non voltar. Porque cando vos vades ali, vades a ver que hai moitísimas oportunidades. E moita xente opta por quedarse porque as condicións científicas e de traballo soen ser bastante boas. Entón, aproveitan e, se surde algunha oportunidade, o meu consello é aproveitala e quedarse. Son sitios normalmente bons, onde hai unha boa condición de traballo e de investigación. No meu caso, eu tuve esa oportunidade tamén, pero optei por volver. Foi unha opción personal, que me pudo haber salido mal, saliume ben, pero pudo haberme salido tranquilamente mal e non dedicarme, non estar agora na universidade, sino a outra cousa, non? Despois temos, outra das cousas que volví é que ningún destos, é dicir, tú firmas por 2 anos, por 3 anos, e ao rematar estes 2 ou 3 anos te vas fora. Vale, tens que volver a pedir outras cousas, ou se te ofrecen un contrato neses sitios onde estás, pois aceptalo, ou etcétera. Si consigues pasar esta fase, publicas moito, participas en proxectos ou tes os teus propios proxectos investigadores e vas subindo de nivel, podes optar a contratos ou proxectos ou intentar gañar o que se chaman xa contratos que levan aparellado a consolidación. Evidentemente, cada vez, isto como un cono que se vai cuello de botella, somos moitos, cada vez somos menos, e chegamos aquí ao colo da botella e cada vez somos menos, non? Pero cada vez é máis competitivo tamén, porque hai menos posibilidades, menos becas, menos contratos, e a xente é moito máis forte, non máis potente, porque chegaron moi poucos. Entón, chegamos a esos investigadores xa consolidados, talent en Europa, que se chama senior, que teñen 5 ou 6 anos postdoutorais, despois da súa tese, con contratos bons de postdoutoramento en centros importantes, normalmente no estranxeiro, que foron fora, están traballando nese momento en laboratorios potentes, en centros de investigación potentes. Temos un no Ministerio, que é o Ramón y Cajal, é o, digamos, o máis elevado, máis alto da ciencia española, que son contratos de 5 anos, que te permiten escoller o teu centro de traballo en España, é dicir, universidades ou centros de investigación. É dicir, tú gañas esa plaza de Ramón y Cajal, tú chegas a un acordo con un centro de investigación ou universidade para incorporarte ao seu departamento e ao pasar estes 5 anos existe un compromiso da universidade de sacarte a plaza, vale, a plaza de profesor. O Ministerio dalle moito diñeiro á universidade tamén para esa plaza, é dicir, como está subvencionada, porque tú gañaches ese contrato, vale. E despois podes acceder de outra maneira en Galicia e en España ganando un proxecto RC, European Research Council, que
son os Starting Grant, Advanced Grant ou Consolidator Grant, que son grandes proxectos de millóns de euros que se o ganas, tú tes un proxecto pues, ganado en Europa e tú podes escoller tamén o lugar onde o desenvolves. Si te ves a unha universidade do sistema galego ou español, esa universidade te ofrece que te consolidarte. É dicir, si traes o proxecto contigo, te ofrece pois, un sitio onde desenvolver o proxecto e normalmente a consolidación. É dicir, que te sacan a plaza de profesor. Vale. Estos, por lo tanto, son consolidables. Vale. ¿Qué pasa? Que son, evidentemente, moi difíciles. E despois tamén agora as universidades, como o tema da docencia é moi difícil, están sacando que se chaman atraccións de talento, programas de atracción de talento, que son para estos postdoc que levan 5, 6, 7 anos no estranxeiro, que son moi bons, e intentan atraelos ás universidades como a figura de investigador distinguido, que é unha figura nova que creou a Lei da Ciencia, que é unha maneira de entrar á universidade por os teus méritos de investigación. É dicir, podes ter cero docencia ou moi pouquiña, pero eres moi bo investigador na túa rama de coñecemento, a universidade te atrae, empezas a dar clase e, de alguna maneira, atrae ese talento e crea novos corpos docentes ligados bastante á investigación. Precisas, evidentemente, para despois consolidarte dentro da universidade, tamén a certificación da ANECA. Por moi investigador que seas, tes que pasar por ese requisito da ANECA e tamén unha certificación propia de investigadores que se chama a I3, que é unha avaliación que te evalúan os teus méritos y, pues, si eres bo investigador, pues te dan a certificación I3 y, por lo tanto, podes presentarte tamén a esas plazas ligadas a esta parte da investigación. Cada universidade ten un cupo para sacar plazas de profesor ligados á investigación, vale? Normalmente un 15%, 10, 15%, vale? Ese 15% está destinado a que estas persoas, Ramones e Cajales, RCs ou outros programas distinguidos, etcétera, que podan acceder xa finalmente a súa carreira docente. Bueno, sabedes que é bastante largo, bastante complexo, que hai bastantes variables. Poderíamos falar horas e horas, pois xa me pasei do meu tempo, así que vou ir rematando. Vedes aquí un pouco estas escaleiras, que isto é, digamos, o cadro de ascenso dentro da universidade. Non tes por que cubrir todas as etapas, podes entrar directamente aquí, podes incluso entrar directamente aquí, podes entrar directamente aquí e podes quedarte aquí ou podes quedarte aquí. Hai moita xente que se queda aquí, é indefinido, en teoría, vale? E esta persona de funcionario, pues te podes quedar perfectamente aquí. Non tes por que ser catedrático e non tes por que ser profesor emérito, ¿no? Pero se vedes a cantidade de anos que conleva todo eso, pues eu teño 41 anos e non estou nin aquí dentro. Son un Ramón y Cajal que entrará ou aquí, ou aquí, ou aquí. Vale, entonces, e teño 41 e entrarei con 45 probablemente. É dicir, son un bellote, xa, vamos a decirlo sinceramente. Os meus pais, coa miña idade, xa levaban 20 anos ou 30 anos traballando, etcétera, e cunha vida moi conformada, ¿no? Vamos, moi formada, ¿no? Coas súas, é dicir, non me parece desanimarvos, pero veredes que é un camiño moi longo, que se queda moita xente polo camiño, como dixo Patri, xa en cada etapa se van quedando xente polo camiño. Hai ese cuello de botella que ademais vas topando porque hai moita xente que non dá saído, vale? Porque hai moi pouca oferta para moita demanda. É dicir, somos unha sociedade moi preparada, hai xente moi boa que se formou no estranxeiro nos últimos anos e non ten sitio, vale? Non todos temos sitio. Entón, iso tamén hai que telo en conta. É dicir, non vai haber un sitio para min por moi bo que sea, vale? Entón, sempre está esa incertidumbre. Pero, se traballas ben, publicas ben, tes iniciativa, tal, ao final, no meu caso, por exemplo, se consigue. Así que tamén animarvos, se alguén se quere embarcar nesta carreira de fondo, pois ánimo. Bueno, pois eu creo que habría para moitas preguntas, pero, Susana, me quedo aquí, non? Ademais, o tempo xa o... Foi